minuto. Bueno, foi semana complicada, non? Con moito partido. Unha semana moi longa, unha semana moi longa e faisenos, pois, un pouco longa, porque dende o sábado pasado que xogamos, ademais, a unha hora bastante cedo, a 6 da tarde, ata o domingo a 8, bueno, pois, unha situación que se fai un pouco estrana e temos ganas xa de que chegue mañán, non? E o día do partido, porque, como che decía, bueno, pues, estás a facer un pouquinho longa. E os mancados, como... Bueno, pois os mancados, a mala nova é que onte no adestramento mancouse Rafa o nocello e, bueno, pues, xa non adestrou, ou xa non adestrará. Imos ver si, bueno, pues cas 30 e pico horas que ainda quedan para o partido, é capaz de recuperarse. O que ten Rafa, que é un xogador moi bravo e que normalmente vai a poñer todo para estar, non? Pero seguimos con esa xeira de problemas que empezou co golpe que se levaron Pavel e Mario o principio da semana, agora co de Rafa. Vou cruzar os dedos porque empezo a pensar que haber as ailas, non? Levamos un par de meses terribles nese aspecto. Iso hai que coidar moito o banquillo, non? Sí, non, o problema destas cousas é que che afectan na competición, pero tamén no día a día, non? No traballo diario, que xa o grande problema, non poder adestrar, non poder preparar o partido con todas as pezas, non? Xa che digo, bueno, o que queda nestes casos é ser optimista, pensar que van a chegar mañán, non? Pero este tipo de mancaduras, mentras non pasa o tempo, non sabes como poden evolucionar. E o partido tomase como unha revancha por haber perdido na ida? Non, en absoluto. Esos son sentimentos co que che fan estar moito máis presionados, moito máis presionado, e esquecelo o objetivo principal, que ser bo e competir. Eu non creo nese tipo de vinganzas ou de revanchas, como ben dicías. O que temos que facer o noso traballo o mellor posible de cara a intentar bueno, rachar esta serie de derrotas que levamos, que xa é moi longa, e dunha vez por todas, bueno, pois fixar un pouquiño máis, unha peza máis no edificio que conquerirá o noso principal objetivo. Porque a vitoria é sobre todo a estabilidade, a tranquilidade mental tamén. Sí. Cando estás enfermo deportivamente, a mellor e única medicina é a vitoria. E no momento que ganas, todo troca, e os malos sentimentos transformas en vos, aparece a tranquilidade, como dicías, e, bueno, sen dúbida, para nós a mellor medicina sería gañar, pero penso que non temos que fixar aí a mente, non nos temos que fixar a mente en que traballo temos que facer para poder ter ocios de vitoria. E como vos estáis plantexando o traballo despois do partido contra o Barça? Porque parece eso, que o punto do flowxinho foi o ataque, non sei. Sí, bueno, é difícil, inda que o facemos, non, periodísticamente, separar a defensa do ataque. Son banda man no baloncesto, directamente relacionada. Se ti anotas unha canasta, pois non se poden correr con tanta facilidade. Se eres capaz de facer un bo traballo defensivo, permite que podas correr o contraataque e anotar con máis facilidade. Por lo tanto, separalo é unha tontería, non? O que facemos é traballar conxuntamente os dous aspectos principais do xogo, intentando, bueno, pois mellorar naquelas cousas que sobre todo dependen de nós. Que tires o e falles, bueno, hai que seguir tentando, non? Pero, bueno, facer mellores bloqueos, facelos máis rápido, non ter tantas pérdidas absurdas, este tipo de cousas que non teñen que ver co talento. Iso é o que estáis traballando agora. Sí, e tamén en reforzar a nosa confianza, non? E en ver que, bueno, pues, sacando estes partidos cos grandes equipos como poden ser Barcelona ou Madrid ou CAI Zaragoza, incluso con Valencia, que estivemos aí a por elas, a diferencia foi mínima, non? Perdes por 2, por 3, al final estás a falar de 2 canastas, 1 canasta, a importancia dos pequenos detalles. Entón, o que hai que facer é poñer o punto de atención neses pequenos detalles, porque no momento que señas capaz de controlalos, pois vas a ter moitas máis opcións de vitoria, que é o que realmente queremos. Para nós non existe ese futuro, non? O futuro é o partido que temos mañán contra Valladolid, e se pensáramos máis adiante, sería un erro. O noso futuro inmediato é adestrar ben hoxe pola mañán, intentar gañar mañán, competir o mellor posible, e o luns teremos tempo de falar do futuro. E o rival, como o vides afrontar?
Bueno, pues o rival é, é un rival que a xente valora solo polos resultados, non? E a súa posición no tabuleiro, e ese é un error moi moi grande, non? Porque están a xogar francamente ben, son moi competitivos, un equipo con moito orgullo, que non se deixa ir nunca, non? Inda que pareza o contrario, non? Da imaxe de ser un equipo roto, mellor polas pocas vitorias que leva iso e nada máis lonxe. Fai moi pouco xogando contra un xigante como Valencia, entran seis arriba no, no último cuarto, outro día perden na, na última xogada. O que pense que é un equipo que baixa os brazos, non coñece nin os xogadores nin o adestrador, e vai a ser un rival durísimo, que ademais non creo que teña ganas de firmar ese descenso matemático, que significaría perder aquí, e seguro que vai a ser moi complicado, como foi na ida na que nos gañaron, por certo. Sí, porque serán motivadísimos. Claro, pa. No todos, non todos, é dicir, o que pasa que o que o erro que podemos cometer é ver a clasificación, va, son a pecha cancelas, entonces, no, eso é un erro, son, son un equipo de baloncesto con bons xogadores que van a competir, que cada vez están mellor, e nos o que temos é que respetalos, e a mellor forma de respetalos absolutamente é facendo o noso traballo o mellor posible. Sí,